población precisamente na provincia das Catro, donde no último ano máis se dispararon o número de daños, o número de denuncias, e nunha provincia donde o ataque á agricultura e á ganadería ten un especial efecto, dado xa por sí os mermados efectivos que dispón. Non olvidemos que estamos na provincia onde prácticamente só o 7% da población de Galicia que traballa na agricultura, deses 63.000, en Ourense só aporta prácticamente o 7%, donde hai apenas o 5% das vacas que hai en Galicia, ou onde só se fai o 5% das cortas de madeira. Por lo tanto, calquer tipo de risco que poña e dificulte a permanencia da actividade agrogandeira na provincia, pois termina sendo especialmente sensible. Mais nun momento como o actual, donde ano tras ano se pon de manifesto que a provincia máis despoboada agraria e gandeiramente, pois é a que, como consecuencia desa falta de actividade, ten unha especial incidencia o que son os lumes,